Coa entrega destes 3 novos camións, a Mancomunidade Serra do Barbanza disporá dun total de 9 vehículos. Agardan deste xeito que se normalice o servizo de recollida, caracterizado polas deficiencias nos últimos meses e a conflitividade coa empresa adxudicataria. A incorporación destes 3 novos vehículos e algún máis que terá que darse próximamente, o que se pretende é corrixir esas deficiencias, mellorar a atención aos veciños, evitar determinadas situacións que se viñeron dando ao longo dos últimos tempos e, sobre todo, pois, de alguna maneira corrixir unha situación que ven determinada dende fai anos como consecuencia desa asunción por parte da Mancomunidade da reposición da flota, da renovación da flota e do inmobilizado. A Deputación destinou á adquisición destes vehículos €500.000, dos cales aínda dispoñen dun remanente que podería destinarse á compra dun novo camión. Isto, como me informaban antes, non resolve integramente o problema. Ainda mellor, estamos estudando a posibilidade de facer un esforzo a maiores cos restos que quedaron da licitación destos vehículos, que podría resolver aínda máis o problema, pero en calquer caso, facer un chamamento a todas as administracións que temos algo que ver co mundo da xestión dos residuos, a Deputación, a Xunta. Estou convencido que tamén fará o seu esforzo. O presidente provincial destacou que a adquisición dos novos vehículos é froito dun compromiso de toda a corporación, comprometida coa mellora da xestión de residuos.